Moi bons días, señorías, señor conselleiro. Permítanme que hoxe as miñas primeiras palabras sexan en nome do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego para denunciar o xenocidio que se está cometendo, que o Estado de Israel está cometendo contra o pobo palestino, que na última semana provocou case 200 mortos, máis de 35 deles nenos e nenas, máis de 1.300 persoas feridas. Queremos tamén denunciar desde esta tribuna a pasividade da comunidade internacional, que é unha forma de complicidade con estes crimes e coa violación de dereitos humanos que de maneira sistemática se ven producindo por parte do Estado de Israel. Somos conscientes de que en Palestina están vivindo unha forma de violencia e de crueldade extrema que ten un fin, que é o xenocidio dun pobo. Mais tamén sabemos que hai outras formas de xenocidio, outras formas civilizadas ou cordiais, non todo isto con aspas, que se utilizan para atacar a diversidade, a pluralidade lingüística por parte de quen ten intolerancia ao diferente, por parte dos que practican a cegueira de non ver o importante e o relevante que é, desde un punto de vista humano, a nosa pluralidade lingüística e a nosa pluralidade cultural. De feito, en Galiza fomos un banco de probas desas políticas cordiais e civilizadas que, en teoría, se apropian de conceptos como liberdade, como igualdade, para realmente perpetrar unha vulneración dos dereitos humanos fundamentais. E o galego, como célula de universalidade da que falaba o noso Castelao, é unha lingua que viviu durante moitos séculos a opresión, que viviu na normalidade. E hoxe temos un goberno que, lonxe de querer restituir a normalidade, está traballando claramente nunha política de exterminio, porque para levar adiante xenocidios non só se necesitan bombas e misís, tamén se poden empregar as armas. E estamos vendo como en Galiza, nesta parte do mundo que chamamos Occidente, viólanse os dereitos humanos a través de leis e normas que só perseguen a nosa aniquilación. E ese é o legado do señor Feijóo, que fixo do ataque á lingua, do ataque á liberdade, do ataque á igualdade, un dos seus sinais de identidade. Unha política na que a vostedes non lle doeu en prendas mesmo vulnerar a legalidade vixente. Onte mesmo nesta Cámara falábase de que a súa consellería leva 16 sentenzas que lle din que vostede violou a lei, e os que violan a lei ou os que quebrantan a lei son delincuentes. Por lo tanto, estamos ante un goberno que delinque, ante un goberno que é reincidente. De feito, a semana pasada tiñamos constancia dunha nova sentenza que tamén é un ataque á liberdade e igualdade, do mesmo xeito que é un ataque á liberdade e igualdade á súa política lingüística. Esta sentenza da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo que lle di que son ilegais as axudas que lle deu aos centros que segregan por sexo. É dicir, que lle di que os 12 millóns de euros que vostede lle deu a esos 5 colexios do Opus Dei por segregar o alumnado en función do seu sexo son ilegais. E nós o que lle decimos, señor conselleiro, é que vostede non só debe acatar esa sentencia, debe exixir a devolución desos cartos que de maneira ilegal lle deu a unha serie de centros. Porque, se non me falla a memoria, hai poucas semanas a súa consellería lle reclamaba a pais e a nais que devolveran unha parte das axudas dos libros de texto porque foran mal concedidas. E preguntámonos, señor conselleiro, por que vostede lle reclama ás familias galegas con unhas condicións económicas terribles que devolvan esos cartos e, sin embargo, non lle reclama aos centros do Opus Dei que nos devolvan esos 12 millóns. Explíquenos eso, señor conselleiro, porque creo que hai moita xente interesada en saber por que lle temos que agasallar 12 millóns de euros a uns centros que o único que están facendo é perpetuar unha discriminación entre os nenos e as nenas. Mas xa sabemos que a vostedes non lle molesta a discriminación e que a fomentan. Foméntana entre as persoas, foméntana entre os distintos xéneros e tamén a fomentan entre as linguas. E, de feito, a proba témola neste denominado decreto do plurilingüismo, que é un decreto tamén ilegal, inmoral, e que constitúe
unha forma máis de humillación e de opresión contra a nosa lingua e contra a nosa cultura. Un decreto antigalego que realmente está provocando unha situación na que a lingua galega volve a ser estranxeira na nosa patria. Mais non é só que este decreto sexa unha humillación, é que vostedes están incumplindo deliberadamente algúns aspectos que deitarían moita luz sobre cales son as consecuencias que está tendo a política contida a través desta norma. E preguntámonos, señor conselleiro, se vostede descoñece algunhas das disposicións adicionais. Disposición adicional segunda. A Consellería competente en materia de educación establecerá un procedemento de avaliación do nivel de competencia nas dúas linguas oficiais en educación primaria e educación secundaria obrigatoria, como garantía da consecución progresiva da competencia en igualdade en ambas linguas. E tamén di que con periodicidade anual, despois de finalizar o curso escolar, a Consellería avaliará os resultados derivados da aplicación deste decreto e desenvolverá cantas disposicións fosen precisas para mellorar o seu cumprimento. Temos preguntado por isto. As respostas é que se cumpren. Non nos dá os datos, non nos dá os informes, non nos dá as enquisas, simplemente dinnos cúmprense. Mais sabemos que é mentira, verdade, señor conselleiro, que esas respostas son falsas e que non teñen nada que ver co que está pasando na realidade. Porque temos outros informes, por exemplo, como este que acaba de publicar a Mesa pola Normalización Lingüística, onde se analiza a situación da lingua galega nas aulas de educación infantil. E que nos di este informe? Que de 289 centros enquisados, só 7 declaran impartir as súas aulas de infantil maioritariamente en galego, o 2,42%. Isto é bilingüismo, señor Vázquez. Hai tamén algúns centros que din impartir algo en galego, que é un concepto moi indeterminado, pero en todo caso se nos está dicindo da inferioridade desa posición. 19 centros, o 6,57%. Tamén nos chama a atención deste informe que é curioso que no uso de materiais didácticos a presenza da lingua galega é inferior á presenza do galego nas aulas, é dicir, unha mostra máis de todo o descuido e ataque deliberado que vostedes están facendo contra a presenza do galego no ensino. Por eso, seguramente, vostedes non queren nin dar os datos, nin queren facer un estudo riguroso sobre as consecuencias reais que está tendo este funesto decreto que é vergonzoso e que ataca a nosa lingua dunha maneira deliberada e planificada. Seguramente, señor conselleiro, porque vostede é consciente, diso non me cabe a menor dúbida, que están incumplindo a normativa vixente, que están incumplindo o Estatuto de Galiza, que lles di no seu artigo 5.3 os poderes públicos garantirán o uso normal e oficial dos dous idiomas e potenciarán o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa e disporán os medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. Este punto é desenvolto na Lei de Normalización Lingüística que no seu artigo 14.3 lle din que as autoridades educativas garantirán que ao remate dos ciclos en que o ensino do galego é obrigatorio os alumnos coñezan este nos niveis oral e escrito en igualdade que o castelán. O seu secretario xeral de Política Lingüística hai pouco tempo, nunha pregunta desta deputada, recoñecía que os datos que hai, por exemplo, esos estudos parciais que fixo un estudoso como é Bieito Silva, que me imagino que vostede non se atreverá a desacreditalo, xa decían que antes deste decreto a competencia lingüística en galego era inferior á competencia lingüística en castelán. Isto dino non só estudos científicos realizados na Universidade de Santiago de Compostela, senón que tamén o recoñeceu en sede parlamentaria o propio secretario xeral de Política Lingüística. Miren, hoxe o presidente, ou presidentiño, xa non sei moi ben como denominalo, decía que os galegos teñen que cumprir as leis. Preguntámonos se vostede ten bula para non cumplir as leis ou simplemente vostede non é galego e, por tanto, está exento dese principio que hoxe exhibía aquí o noso presidentiño. En todo caso, señor conselleiro, nós facemos unha interpelación na que nos preocupamos por que
están vostedes ocultando datos sobre a presenza do galego no ámbito educativo, cales son os estudos científicos feitos para dar cumprimento á obriga que teñen de avaliar este decreto, porque, como vostede sabe, un decreto non pode estar por riba dunha lei, e a lei obrigalles a vostedes a que non priven aos galegos e ás galegas, as novas xeracións, dun tesouro tan importante como é a lingua. Preguntámoslle, señor conselleiro, por que vostede quere privar aos nenos e nenas deste país de disfrutar do maior creación cultural do pobo galego. É, desde logo, unha contribución moi triste para alguén que pretenda facer algo neste país e, sobre todo, para alguén que ostenta un cargo tan relevante como ser conselleiro da Xunta de Galiza. Xa sabemos que para o PP a Xunta de Galiza non representa nada porque vostedes están neste proceso de demolición. Mais para nós, como para moitos galegos e galegas, sigue sendo algo importante, relevante e, desde logo, non queremos que teñan dereito a privarlle aos nenos e nenas deste país de disfrutaren da nosa lingua propia. Moitas gracias. Gracias, señora Pontón. En todo caso, señora Pontón, é o presidente da